Xoán Carlos I vai estar domingo 19 ao 23 deste mes en Sanxenxo porque na localidade galega vaise celebrar a Copa de España de vela. Polo menos 56 persoas morreron e máis de 500 quedaron feridas nos enfrontamentos armados que comezaron este sábado entre o grupo paramilitar Forzas de Apoio Rápido, FARC, e o exército sudanés. Esta acción produciuse no medio das negociacións para alcanzar un acordo político definitivo que leve o Sudán a unha transición democrática, un acordo cuxa firma foi posposta en 2 ocasións este mes de abril precisamente polas tensións e rivalidades entre o exército e as FARC. Falece un mariñeiro en Terra Nova a bordo do Vila Noves, propiedade da armadora do Vila de Pitanxo. O remolque dun camión espétase contra un paso elevado na A6 e a carga caella encima a un vehículo. Folga indefinida de médicos, os facultativos reclaman melloras nas súas condicións laborais. Folga no transporte o 27 e 28 de abril. Se non se atenden as súas demandas pasará a ser indefinida a partir domingo 8 de maio. A CRTV que convoca folgas para os días 25 de abril e 12 e 28 de maio. Estas últimas datas coinciden co inicio da campaña electoral e co domingo no que se celebrarán as eleccións autonómicas e municipais. Alemaña fecha as últimas centrais nucleares do país. Impugnan o censo decrecente, na provincia de Pontevedra, por un anómalo crecemento da poboación cando, realmente, estaría a perdendo. Morren o piloto Julio Castrillo e o copiloto Francisco Javier Álvarez nun accidente no Rally Villa de Tineo, en Asturias. Beatriz Flamini bate un recorde e permanece 500 días nunha cova. O Planeta de hoxe en día Música publicou o seu primeiro programa en YouTube. A Estrada recollen donativos para axudar a unha familia que o perdeu todo no incendio da súa casa en Santeres o pasado mes de marzo. Deteñen a un home por conducir de forma perigosa polo casco urbano sextuplicando a taxa permitida de alcohol en sangue. Cando a policía local doulle o alto, douse a fuga.